¿Te lo cortaste? ¿Qué has hecho? Mamá, decidí ir a Inglaterra. ¿Lo decidiste? ¿O ella te convenció? Para que pudieran irse juntos lejos. Es todo de ella. Hola, buena tarde. Ella sola. Hola. Yo lo sé. ¿Dónde está? Hola, Lucía. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas noches para Lucía. Hola, Lucía, buenas noches. ¿Qué hace Lucía? Está conectando el audio. Ajá. Ay, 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 bello. Hola, Lucía. Está. Sí, estás muteada. Ah, perdón, ahí está. Ahora escoitadesme. Sí. Perfecto. Escoitamoste. Muy bien. Recording. Reactions to pulse. Está llegando la gente. Perfecto. Pero podés empezar cuando quieras porque son solo 40 minutos. De acuerdo, muy bien. Bueno, primero, bueno, daras a boa tarde a todas y todos. Gracias por convidarme. Pedir perdón porque estoy con un proceso, bueno, por desgracia pasé yo coronavirus. Y ahora mismo estoy con algo de neumonía, entonces tengo algo de, pues, de tos y bueno, bebo constantemente, pero bueno, estoy bien, respiro bien, que es más importante. Y bueno, pues nada, si me da así un poco de tos, pues que saibades que por eso, ¿vale? Bueno, pues entonces, si os parece bien, voy a compartir la pantalla, porque preparé una... espera, ¿podedesme dar permiso? Porque tengo aquí que el anfitrión inhabilitó la función de compartir. Sí, estoy viendo. ¿Podrías darme permiso, sí, para compartir? Porque preparé una presentación que me ayuda un poco a apoyar un poco lo que vos quiero contar. Sí, ah, acá en security. Share screen. Allow participant. Ah, ahora está. Vale, gracias. Bueno, vamos a ver. Perfecto. Bueno. Vale, ¿podéis ver ya lo que estoy compartiendo? Sí. Sí. Bueno, muy bien, pues, bueno,
esta pequeña charla pois centrei na pois nun proceso moi persoal que ten que ver con aprender lingua galega e tamén con usala, non? Porque ti podes saber moitas linguas, pero igual non as usas ou úsalas menos ou nun contexto como é o de Galiza, non? Onde temos dúas linguas oficiais, pois sempre te decantas máis por unha que por outra. Entón, me parecía interesante compartir con vos o proceso dunha nena e adolescente castelán falante, 100%, a unha adolescente adulta totalmente galego falante. E como foi ese cambio e ese proceso e que persoas ou que contextos ou que situacións puderon influir neste proceso. Vale. Eu son, bueno, chamome Lucía, son traballo na Universidade de Santiago de Compostela, actualmente son persoal de xestión, encárgome de xestionar proxectos internacionais nos que a universidade pois participa, pero en realmente a miña vocación é a docencia e a investigación. Eu durante 7 anos, case 8, fun investigadora e profesora de didáctica en ciencias da educación. O que pasa que actualmente, hai 2 meses, cambiéme de traballo porque eu non tiña unha praza fixa. E entón o traballo que teño agora é mellor, pero bueno, estou intentando volver a ser docente porque é a miña verdadeira vocación. Creo que a xente normalmente dime que falo moi rápido. Entón, se vou moi rápido, vos decidemos, vale? Porque podo intentar ir máis calmadamente para que poidades seguirme, de acordo? Son ademais cantante. Levo moitos anos pues, desde adolescente, indo a clases de técnica vocal, e cantando en diferentes bandas. Agora levo pois 6-7 anos nunha banda de rock en galego, que xa vin que Rubén o correo vos enviou links da banda. Bueno, acabamos de sacar o 3º disco, entón, bueno, simplemente que saibades esa outra faceta miña, non? Por un lado, a educación, eu son psicopedagoga, por outro lado, a música e o canto, non? Quen sodes vos? Bueno, pois supoño que sodes alumnas e alumnos do CELGA 1, non? Si non me equivoco. Sí, tratamos. Sí, por que non? De acordo, moi ben. Bueno, pois perfecto. Entón, eu sempre digo, este é o resumo de todo o que vos vou contar hoxe é que creo que para pasar de ser castelán falante totalmente a galego falante hai 6 pasos, metafóricamente. Pero para pasar de ser galego falante a galego pensante hai 2. Con isto que quero decir? Que para min foi máis difícil pasar a usar o galego como primeira lingua, como primeira opción na miña vida diaria. Eu vivo en Santiago de Compostela, vivo aquí. Pero para min foi máis difícil dar ese paso e encontrar, pues, non tanto a motivación, pero as facilidades, máis que a motivación. O difícil para min foi encontrar os contextos que me facilitasen usar a lingua galega. Parece mentira, porque vivo en Galicia, pero a administración, os contextos, está todo moi castelanizado, vale? Entón, é difícil. Chegas a un sitio falando galego e che contestan en castelán e volves a contestar en galego e che volven a contestar en castelán e vas a outro e pasa o mesmo, ao final estás metida nunha burbulla de castelán falantes e acabas por usar o castelán, non? Entón, para min foi moito máis difícil, por iso poño eso dos 6 pasos, pasar de falar castelán a falar galego, que de darme de conta, unha vez que me considero e son galego falante, a como tamén penso en galego. Xa non é só falar en galego como primeira opción na miña vida, aínda que por motivos de traballo pues, uso inglés moito, uso castelán, por suposto, pero como primeira opción, non? Pois ese proceso de ser galego falante, a darme de conta, a ser consciente de que, ademais de ser falante, penso en galego, cando reflexiono, non? Todas e todos reflexionamos todos os días sobre moitas cousas, non? Entón, e pensamos, ou, mismamente, teño que facer a lista de compra, a ver, que teño que comprar, non? Ou teño que facer tal cousa, ou a ver, hoxe, como me organizo? Pois, chegou un momento na miña vida que me dei de conta que pensaba en galego. Non? Que é un concepto medio abstracto, pero... E entonces estes son os motivos polos que eu creo que, polo menos, baseado na miña experiencia personal, pois
digamos, a tope nestes dous procesos. Unha cousa é cambiar de lingua para falar e outra cousa é cambiar de lingua para pensar, vale? Bueno, hai un tempo, creo que haberá dous anos, fixeronme unha entrevista con motivo dunha xira que estábamos facendo o meu grupo de rock. Este é o meu grupo de rock, bueno, aí estamos os cinco, ¿no? E saiu, creo que era en La Opinión, sí, nun xornal da Coruña. Bueno, fixeron unha entrevista pola xira que estábamos facendo, os concertos, bueno, o disco que estábamos presentando, etc. E destacaron da entrevista, vedes aí o título, que di, compós dun xeito máis honesto cando escribes na lingua na que pensas, non? Entón, claro, eu puxémolo aquí porque foi a raíz desta entrevista e de como escribiron, e ademais moi ben, transmitiron moi ben esas mensaxes que eu creo que trasladei nesa entrevista, non? Sobre o meu grupo. E deime de conta e digo, pois que vou titular, porque creo que reflicte moi ben todo o que falamos nesa conversa, non? Porque me preguntaba, bueno, entre outras preguntas que me facía a xornalista, foi algunhas que tiñan que ver co tema lingüístico. Hola? Se corta, claro. Se corta? Eu escoito ben. O son ou a imaxe? O son. O son. Pero eu escoito ben. Eu tamén. Eu vou mirar, pero creo que teño, sí, teño a conexión toda completa. O wifi teño ben. Ah, sí, ahora. A ver. Bueno, vou intentar seguir. Si vemos que se corta máis veces, pois decidemos e vemos de arranxar, vale? Bueno, entón esta entrevista tamén fixome reflexionar. Unha das preguntas que me facía a xornalista era, bueno, entón sodes un grupo de rock que ademais canta en galego, non? E sempre que nos fan entrevistas, a cuestión lingüística sempre xa sae. E a mí o que me entristece de todo isto é que vivindo en Galiza, sendo un grupo galego, por que ten que sorprender que cantemos en galego? Debería de ser ao revés. Oye, se estás en Galicia, pois o lógico é que cantes ou en castelán ou en galego, porque son as dúas linguas que temos. O raro sería que cantases en inglés ou en, non sei, nunha lingua que non é a nosa, non? Pero non, aquí un grupo de rock que canta en inglés é normal. Agora, un grupo de rock que canta en galego é como sorprendente, non? Bueno, eso por un lado. E por outro lado, eu estiven antes pues, de cantar neste grupo, estiven noutros grupos. Por exemplo, no primeiro grupo de rock que eu cantei, pois a filosofía era facer as letras en inglés e cantar en inglés. Bueno, eu estudei inglés, podía facelo, pero cando despois pasei a cantar noutros grupos que o facían en galego ou en castelán, pois sentíame máis cómoda. Por que? Porque eu vivo nunha comunidade, me criei nunha comunidade con dúas linguas, que son o castelán e o galego. Por moito que estudes outras linguas, realmente as que máis están adentro de ti son as propias, nas que te criaches, non? Pero que ocorre? Que a partir dos 17, 18, 19 anos, aí eu mudei. Eu fixen eses esforzos por mudar, porque a mí apetecíame falar galego, ser galego falante, e mudei, non? Sí. Entón aí tamén... Perdón, volveus a cortar? Está todo ben. Todo ben. Entón, a partir de aí, tamén intentei elevar as miñas composicións acordes coa miña fala, decir, bueno, pues a partir de agora vou tamén facer cancións en galego, non? E deime de conta, eran máis, non sei, creo que eran máis claras cos meus pensamentos, porque a veces é moi difícil, ti tes un sentimento moi claro, pero o quereslo escribir para facer unha canción e é moi difícil, non? E entón eu aprendí en galego, eran moito máis honestas, creo que reflicten moito mellor o que quero, o que sinto, os meus sentimentos, non? Entón, bueno, a partir desta entrevista foi cando eu me dei de conta que quizáis estaba sendo tamén, xa non só galego falante, senón galego pensante. Porque ao final creo que as mellores composicións son as que faz de forma máis honesta contigo misma, co que sentes, co que te inspira, non? E entón eu creo que aí tamén se viu reflectido, non? Eu podo compoñer en inglés, podo. Podo compoñer en francés, tamén. Estudei italiano, podo escribir cancións en italiano, se quero. Pero creo que non van ser tan honestas, tan vivas e tan... Non van reflectir tan ben o que eu quero transmitir coa miña música, non? Bueno, aquí copiei vos dous extractos desta entrevista
porque creo que nos pode dar xogo para conversar, non? Unha das preguntas era, xa que fala de denominación de orixe, non está moi normalizado iso de roquear en galego? E o que contestei eu foi que, bueno, que en realidade hai máis grupos dos que se pensa que cantan en galego, non? E grazas á rede, á internet, pois agora tamén hai máis visibilidade deses grupos que fan en galego. Nos, o noso grupo, IT, pois somos galegofalantes, e as letras creo que están mellor cando escribes dun xeito máis honesto, non? E compós dun xeito máis honesto cando escribes na lingua na que pensas, non? Outra dos comentarios que me fixeron foi, pero no imaginario colectivo a lingua está lonxe do xénero musical. E entón eu contesto, bueno, eu creo que iso é algo que se está empezando a salvar. Ainda queda moito traballo por facer, pero cada vez hai máis grupos de pop, de indie ou de blues, que teñen máis letras en galego. Ben é certo que a aposta de todo un repertorio no idioma non é o máis habitual. E con isto, fagovos un comentario. A Xunta de Galicia, o goberno, pois, ten algunhas iniciativas para apoiar o galego no ámbito da música, pois, o mellor, por exemplo, convocando concursos, non? Para grupos que teñen cancións en galego. Que ocorre? Que nas bases, normalmente, non che piden que todo o teu repertorio se sea en galego. Con que teñas unha canción en galego é suficiente. Entón, moitas bandas o que fan é compoñen en inglés, porque lles gusta máis, ou polo que sexa, ou en castelán, fan un tema en galego, para que? Para poder presentarse aos concursos. Non porque realmente queiran defender a lingua, apoiala, e porque crean que é importante mantela, sino porque, no, vamos a hacer el temita este en gallego para despois poder ir a chupar las subvenciones e a poder presentarnos a los concursos, ¿no? Eu creo que hai que verlo desde a parte positiva. Eu creo que o importante é que, bueno, que sexa polo motivo que sexa, que vayan facendo cousas en galego, ¿no? Porque todo vai sumando. Bueno, cando se me propuxo facer alguna charla, ainda que eu escollín o tema, digo, bueno, facer unha actividade para un curso de a miña vida, pois pode ser interesante ou non, non o sei. En todo caso, fixen un poquinho de investigación, ¿vale? Sobre a miña vida, anécdotas que vos podería contar para poder entender como pasei de castelán falante a galego falante e como fun capaz de entender e de ser consciente de que de repente me dei de conta que aparte de ser galego falante era tamén galego pensante, ¿no? Que método usei? Pois mirade, revisei estes días, estiven revisando material escolar, esas son eu en diferentes épocas da miña vida. Eu estudei psicopedagogía e en segundo curso un profesor nos mandou facer un traballo sobre a historia escolar, a nosa historia escolar, non? Entón revisei ese traballo, porque nese traballo fixen un resumo de cada un dos cursos, desde infantil ata universidade, né? E de profesorado que me influiu, etcétera, etcétera, non? Entón empezaron aí a sair ideas, né? E fun facendo esta presentación, vale? A que resultados cheguei? Pois, por un lado, esa parte de pasar de castelán falante a galego falante. Como foi? Bueno, intentei que en situacións novas, digamos que sería máis fácil falar en galego. Por exemplo, se coas miñas curmas de toda a vida ou coa miña irmá falei sempre en castelán, dun día para outro pasar ao galego é moi complicado. Vale, porque cando estás sempre falando cun grupo de amigos, coa túa familia ou tal, en castelán, é moi complicado cambiar o galego, porque non sei, quizáis ese instinto natural xa che sae, non? Pero, segundo, fun conocendo xente nova, que fun facendo? Pois a esa xente nova que fun conocendo, desde o primeiro día se lle falei en galego. Ou se ia, eu que sei, a preguntar algo, pois algunha administración, veña, en galego e manterme en galego, non? Especialmente as novas situacións axudáronme, non? E logo, en función da contextualización de onde me atopase, podía telo máis fácil ou non. Pero, en principio, esas novas relacións que empecé a entablar, novos contextos, xa de primeiras, xa fun coa miña carta do galego, non? E a veces, o que me ocorriu, é que alguna xente me preguntaba, e por que hablas gallego? Non? De Galicia, Cuidado. Bueno, pois sí, a veces tens que dar explicacións de por que falas galego. O curioso é que non pasa ao contrario, é dicir, ti se en Galicia falas castelán, ninguén che vai preguntar que por que non falas galego, vale? Pero se falas galego, sí que hai situacións nas que sí que che poden preguntar, e por que hablas gallego tú, con lo joven que eres? Bueno, pues, non? Porque, bueno, sempre hai ese prexuízo de que o galego o usan máis ben as persoas maiores, eso é absolutamente mentira, inda que non é certo. Que se collemos as porcentaxes, probablemente máis xente maior fale galego que a xente nova. Pode ser, pero bueno, que hai moitos prexuízos. Ao longo da miña vida, foron, por exemplo, Xesús Balboa,
o meu profesor de teatro, que me daba teatro no colegio, que falaba galego. Eu fui un colegio no que todo o profesorado falaba castelán, agás primaria, e aí o que fixen foi recoller un extracto do que eu escribín sobre ela, non? Nese traballo que vos comentei que fixen. Eu poño, aspecto moi importante desta profesora foi o feito de contribuir á normalización da lingua galega, porque nos falaba atribución, mas naquel momento, naquel entón, non tanto, porque todas e todos falábamos castelán, e o resto de profesores tamén. Entón, unha profesora que de repente fala galego é como a rara do colexo, vale? Outra influencia, pois a profesora de música que me deu clase en terceiro de primaria, e aí comento que tiñamos unha profesora de música que se chamaba Rocío, que tamén nos falaba en galego. Pero tamén con Pepa eran as únicas que o facían de todo o colexo. De ao mellor 20 profesoras ou profesores, porque eu ia a un colexo pequeniño de aquí de cerca, e entón, imagínate que eran 20 profes, pois solo un, dous falaban galego. Visitounos unha vez ao colexo a escritora Fina Casal de Rei, non sei se a conocedes, por suposto, nós estábamos lendo naquel momento ese libro que vos poño aí, O Misterio dos Fillos de Luga, que levou moitos premios, E esta Fina Casal de Rei, pois, tamén me marcou porque era unha persoa famosa que viña ao colexo e que falaba galego. Claro, escritora en galego, o lógico que fale galego, pero quero dicir que para as nenas e os nenos é moi importante tamén que as persoas que admiramos, os nosos referentes, falen galego, porque é unha forma de normalizálo, non? E de darlle unha autoridade, non? E ela, bueno, escribiume no libro unha dedicatoria. Grazas, Medi, por me ollar así, non? Bueno, son esas pequenas cousiñas que che ocorren na vida que che van quedando e que che van marcando, non? Positivamente, non? No colexo, facíase todos os anos unha semana cultural, era o único colexo que paraba unha semana completa a actividade lectiva para facer actividades culturais, vale? E, bueno, simplemente o marco, porque sí que é certo que na Semana Cultural o colexo facía o esforzo de facer todas as actividades en galego, vale? Entón, tamén me quedou bastante marcada esta cuestión. Bueno, aparte que a mí sempre me encantou bailar, a música, entón eu na Semana Cultural era a nena máis feliz do mundo, non? Visitounos tamén un escritor, Antón Cortizas, un poeta, e el nos recitou ali algúns dos seus poemas, e eu quedeime, non sei por qué, quedeime cos versos dun deles, que dicía da Carraca a Berenguela, que son dúas torres da Catedral de Santiago. E 16 anos despois, eu compuxei unha canción que se chama Loitar por Ser, que está no noso primeiro disco, que me inspirou e que me recordou eses versos, e eu incluín eses versos nunha das miñas cancións, que se chama Loitar por Ser e que fala de Compostela e, bueno, da relación que tuve con un amigo que, por desgraza, pois faleceu, e dediquei a él esa canción. E, bueno, para que vexamos que ao final somos o producto das múltiples influencias que vivimos ao longo da nosa vida, non? A profesora de lingua galega, de xa do instituto, pois Lupe tamén teño uns recordos moi bons dela, tiña un moi bo galego, era unha gran didacta, poño aí, ensinounos moi ben o galego, non? Xavier Valdomir, profesor de música tamén, pois tamén me marcou, porque era galego falante. No instituto sí que había máis profesorado galego falante que no colexo. Pero tampouco eran demasiados. Tampouco era podemos decir que a maior un 30% profesorado, comparado co colexo, que solo dúas persoas, pero tampouco demasiados, non? A profesora Nair Pose, que foi a miña titora en primeiro de ESO, nas notas, cando saquei moi boas notas, puxome un comentario. Parabéns e boas vacacións. Eu con 12 anos non sabía o que significaba parabéns. E cando vexo que me pon iso, vou no dicionario e digo, ah, estáme felicitando. Quero dicir, son esas pequenas cousas que che marcan, non? Artur Trillo, profesor, un actor moi coñecido aquí en Santiago, foi o meu profesor de teatro no instituto, tamén galego falante. Fixo moitos esforzos para poder dar as clases en galego con nós, e para que nos tamén adoptábamos o galego para ao momento de actuar. O profesor Luis Costa, que tamén era galego falante, profesor de música en terceiro da ESO. O profesor Xavier Prieto e Dolores Pose, profesores de filosofía e historia. Xa non só é que foran galego falante, sino tamén me marcaron a nivel persoal, porque creo, considero que foron docentes que nos educaron en valores e tamén desde un punto de vista feminista, unha educación feminista tan importante
para entender un mundo inclusivo, ¿no? O que deberamos tender como sociedad. Por supuesto, a profesora de música do instituto, que nos alentou a facer unha canción cando foi aquilo do Prestige, aquela desgracia do Prestige, pois compuxemos unha canción chamada Mar Azul, era unha canción protesta reivindicando pois ese Mar Azul que ese Prestige nos roubou, non? De Galicia, que levamos un premio gracias a ela, non? A, que nos alentou a presentarnos. E, por suposto, Carmen Dor. Vale, Carmen Dor foi a miña profesora de técnica vocal, unha delas, a máis influente, eh? Ela tamén é cantante, aí vos poño a portada dun dos seus discos boísimos, Pois a súa forma de compoñer, as súas letras, pois tamén, penso que tamén acabaron influindo en min como artista, non? Paulina Cheremuchinska foi tamén a miña profesora de técnica vocal, e aínda que non o creades, e é porque é polaca, ten un galego mellor que o meu, mellor que calquera, xa xa. Porque ela estudou musicoloxía en Polonia e galego. Por qué? Porque a súa paixón eran as cantigas. Ela quería ser especialista en cantigas. E entón veuse aquí a facer algo de investigación tamén, porque quería investigar pues, nas cantigas de Santa María, de Alfonso X, etc. E bueno, vos poño aí uns links. Evidentemente vou vos pasar a presentación por si queredes ver como fala e escoitar estes vídeos, porque dende logo que non teñen desperdicio. Vale. A veces as persoas de fora veñennos a dar leccións ás galegas e os galegos de revalorización da nosa lingua. Non? Sole Felloza é outra persoa que tamén influiu, ela é actriz, conta contos, é sudamericana, non sei se é colombiana, venezolana, non recordo ben, pero bueno, ela vive aquí e ten un galego tamén moi bon. Aí vos poño algúns links tamén para que as coitedes. Non? Eu conocina hai 2 anos, porque veu a unhas xornadas de educación infantil as que eu asistín e contounos un conto, porque ela é contacontos, actriz, bueno, e alucinei coa súa historia, non? Pois namorouse de Galiza, namorouse dun galego e namorouse do galego, porque xente a súa ferramenta de traballo é o galego, porque traballa como actriz sempre en galego, non? Bueno, hai uns anos, poño vos aí o proxecto Mulleres Galegas Cañeras, hai 6-7 anos, unha cantante de rock, Pati Castro, pois fixo un chamamento a través das redes sociais. Ela quería visibilizar que somos moitas mulleres tamén que facemos rock, porque o rock parece como que é un xénero que é mayoritariamente masculino. Sí, hai moitos máis homes que mulleres que se dedican ao rock, pero tamén hai moitas mulleres que estamos no mundo do rock, non? Entón, ela fixo por xuntámonos, fixemos 2 cancións, nas que tamén participou a gaiteira Susana Saibane, que posiblemente vos sone, participou Tete Delgado, unha actriz e cantante bastante coñecida, e como non, Mercedes Peón, que tamén é unha música bastante coñecida galega, non? Entón, pois claro, a nosa filosofía é reivindicar ese papel da muller na música, especialmente en xéneros como pode ser o rock, e tamén ese papel da muller roqueira, que ademais o fai en galego, non? Bueno, eu non me quero tampouco estender moito máis, porque a mellor tedes algunha pregunta ou algunha curiosidade. Eu vou resumir moito esta última parte da presentación. Eu son doutora en educación, e como parte do meu proceso de formación predoutoral dei clases, dei aulas na universidade. E eu sempre daba as clases en galego, os apuntes en galego. Tiven alumnado de fora, de Erasmus, italianas, polacas, de non sei onde, de tal, bueno, en fin, incluso de España, pues de Barcelona, de Extremadura. Nunca xamais tiven unha queixa. De quen tiven queixas? Sempre de alumnado galego. E non nos podes dar los apuntes en castellano. E non podes, non sei que, es que nos resulta máis fácil, es que tal, digo, Dios mío, é que mo pida unha alumna que é de Extremadura e non podo entender. Pero que mo digades vos, que vos criastes en galego, que sabedes galego, en fin. Bueno, que dicir da linguaxe inclusiva e non sexista, non? Eu sempre procuro, porque eu dou clase en educación, entón procuro que as futuras educadoras e educadores pues, usen unha linguaxe que nos represente a todas e a todos. É dicir, se temos palabras inclusivas como profesorado ou alumnado, por que temos que andar dicindo os nenos, os alumnos ou os profesores, non? Bueno, pois sempre hai algunha persoa que non está de acordo, que non sei que, bueno, pero con respecto ao galego, xa vos digo, o maior prexuicio o temos as propias galegas e os galegos con respecto á lingua, de verdade. Todo o contrario, alumnas estranxeiras, recordo unha italiana unha vez que me dixo
No, non hai problema, il italiano è molto parecido, me decía al galego, no? Y si no sé, pues aprendo, que para eso estoy aquí, ¿no? O sea, esa mente como máis aberta, ¿no? Con respecto a aprender, a enriquecerse, a, bueno, a recibir outras linguas, ¿no? Eu estiven en Milán, estiven na República Checa, estiven en La Plata, en Buenos Aires, en Argentina, ¿eh? Estiven facendo recollida de datos para a miña investigación doutoral no programa de orquestas e coros para el Bicentenario. Coñecedes? Esas orquestras do Bicentenario. Bueno, agora creo que está o programa desaparecendo, pero pois estiven na sección dos coros, non? Estiven en Inglaterra, estiven en Brasil, estiven en moitísimos países polo meu traballo e nunca o problema foi a lingua, nin o galego. Teño falado galego con italianos e non houve ningún problema, non? Quero dicir, sempre o problema o topei en Galicia, non? Para facer a miña tese, pois contei con axudas lingüísticas, porque eu tampouco son perfecta, eu non son filóloga galega, non? Apoieime moitos servizos, especialmente o servizo de normalización da USC, boísimo, hai uns profesionais boísimos, que me axudaron a facer do meu galego algo máis seguro, para mellorar como docente, non? E ese proceso de ser a segunda parte, non, desta presentación, de ser galego falante, a galego pensante, como me dei de conta? Bueno, pois con procesos de autoobservación, vale? Eu falo moito en alto soa, como dou clases, charlas e tal, preparoas en casa e falo en alto moito, reflexiono, e a hora de compoñer e de escribir música, pois deime de conta, autoobservándome, deime de conta de que realmente cando reflexiono sobre os meus problemas, as miñas cousas, o fago en galego, non? E un amigo unha vez díxome, Lucía, a ti o xenio só che sai en galego. É dicir, porque a veces falábamos en castelán, pero cando tiña que dicirlle algo de é que tal cousa isto tal, e dicíame, ves, aí xa cambias ao galego. Por qué? Porque estás pensando en galego, non? Bueno, todas esas cuestións a min me fixeron reflexionar. E bueno, xa por rematar, e como conclusión, eu creo que ese proceso de pasar, de cambiar dunha lingua a outra, etc., é unha cuestión de identidade, de personalidade, vai co compromiso que ti teñas cunha lingua, co arraigamento á terra, non? Quizáis de algún proceso de madurez sociocontextual que che influe, ou ese sentimiento de necesidade, de decir, jolín, é unha lingua que está morrendo realmente, porque as crianzas cada vez máis, ou seja, ignoran, ou seja, porque unha cousa é que ti non saibas, non queiras falar galego, pero outra cousa é que non entendas o galego vivindo en Galicia, é moi triste, e moitas crianzas pequenas están sufrindo, se lles está quitando ese dereito de aprender galego. Eu de pequena falaba castelán, pero eso non quería decir que non puidese expresarme en galego, non obstante, cando eu agora visito colexos ou fago algunha actividade con nenas e con nenos, vexo que non son capaces de expresarse, polo menos nas cidades, non? Bueno, para min é unha cuestión de sumar, de gañar. Eu creo que por que certas persoas me inspiraron para falar galego, pois porque tamén é certo que nunca me obrigaron a facelo, nin tampouco me menosprezaron por facelo, non? Eu hoxe son unha moza, usuaria, militante da lingua, E que me levou aquí? Pois esa reflexión personal propia que eu fixen, de proxección social, tamén de académica, e desa necesidade intrínseca de ser quen son. E nada máis. Moitas grazas. Espero, xa sei que, supoño que falei moi rápido, pido vos perdón, e non sei se me queredes comentar algo, ou deixo vos aí o meu e-mail, ou como nos vamos ver outro día tamén, por outra charla que relacionada coa educación da voz, que falei con Rubén, que probablemente poida facer o próximo sábado. Teño aínda que, bueno, ver algunhas cuestións, pero creo que podería ser. E pola miña parte, pois, tengo a vosa disposición. Moitas grazas por escoitarme e nada máis. Moitas gracias, Lucía. Vou sacar a pantalla para vervos mellor. Como deixo de compartir aquí? Aí está, creo que está. Listo. Bueno, eu isto vou mandar a Rubén, supoño que despois o podo distribuir, porque se vos pode ser útil, pois eu comparto a presentación encantada da vida. Vale. Sí, moitas gracias. Foi un aspecto que nunca creí que podía ser cierto, que en Galicia non te dejaran hablar gallego. A mí me pasó cuando fui que pedía por una rúa y me decían calle.
Y yo le volví a decir Rúa y me contestaba en calle. Y después, para hablar en latín básico, le dije, mai fangulo, y seguí con mi Rúa. Fangulo. Perdón. Sí. No me tanto que no me dejaran, pero esa insistencia de, oye, yo estoy hablando en galego, o sea, a mí no me importa que me falen castelán, ¿no? Pero, por ejemplo, vas a un restaurante, mira, quería, qué sé, una cerveza, quería una Coca-Cola, mira, pues, ponnos algo de picar, patatas fritas, y es como, pero qué necesidad hay, no sé, es violento. Porque es casi como querer convencerte de algo y decir, pero vamos a ver, ¿estás me entendiendo? Pues si me estás entendiendo, de eso se trata comunicación, ¿no? Cada uno que fale en la lengua que queira, mientras nos entendamos, ¿no? Bueno, no sé, hay mucho prejuicio, también creo que poco a poco las cosas también van mudando. Cada vez, por ejemplo, yo por ejemplo, estoy contenta de que poco a poco, pues coa familia, con quien siempre adoitaba falar en castelán, ahora ya me estoy soltando, estoy falando en galego. Mi arma, por ejemplo, es más bella que a mí. Entonces, ella no estudió galego en la escuela, ella pilló otro plan educativo, ¿no? Entonces, ella fala castelán porque realmente nunca estudió galego, ainda que entiende perfectamente. Pero estos últimos años, de eu falarlle galego, ela está me falando galego a min, ela está aprendendo galego conmigo, non? Entón, eu creo que eso pois, é moi interesante tamén, que pouco a pouco pois, se vaya normalizando. Eu non quero convencer a ninguén de que ten que falar galego, pero que se normalice. Porque, por exemplo, poñovos un exemplo. Eu hai uns anos traballei nun centro educativo en Pontevedra. E era un centro que se declaraba plurilingüe, pero que ao final era bilingüe, porque o único que se falaba ali era inglés e castelán. O galego era unha cousa, falaballes galego as nenas e os nenos, bueno, por principios, pero tamén porque vía que eran nenas e nenos que ignoraban a lingua. Ata o punto de que eu dicía ya un neno, por exemplo, could you please close the window? E me decían, profe, eso que hablas, que es? ¿Inglés o galego? Porque es tan raro, o sea, entonces, que xa non diferencen o que o galego do inglés é que é preocupante. A mí preocúpame como educadora, non? Non sei. Porque, repito, eu de pequena non falaba galego porque a min educaron en castelán. As miñas amizades falaban castelán, a miña familia tamén. Curioso. A miña nai e o meu pai entre eles falaron sempre galego. Pero a min e a miña irmá nos educaron en castelán. Por qué? Pues no sé, pero es algo que sucede en muchas familias, ¿no? No sé por qué. Igual porque también se criaron no franquismo y se criaron pues nunha época pues, bastante diferente a que me crié yo. Antes, si falabas galego, pues eras perseguida. Ahora, pues bueno, no tanto, quiero pensar, ¿no? Pero quiero decir, era más... Claro, socialmente estaba menos aceptado. Na época na que meus pais iban a escola, eso do galego era imposible de, vamos... Solo na casa. Na escola, impensable. Ademais, si falabas galego, era como si fueras un burro da aldea que nunca saliu do seu povo e que... Entón, bueno, iso mudou bastante, pero bueno, sigue habendo bastantes prexuicios. E eu, repito, o que máis me preocupa, e sempre yo digo a rapazas e rapaces que lle dou clase na universidade, sempre yo digo, mirade, por favor, cuidademe moito o galego nas escolas.